Sabías que conxelar o pan pode facelo máis saudável? Ser do que conxela o pan e vas desconxelando a medida que vas consumindo, teño algo bo que dicirche. Que así estás alimentando de maneira moi xa as bacterias do teu intestino. Se comes pan fresco, provocan picos altos de azúcar no sangre, mentres que se tomas pan conxelado, eses picos disminúen. E iso, por que? A que se debe? Dicir que a fariña de trigo está composta aproximadamente dun 80% de almidón. Entón, ao conxelalo, convírtese en almidón resistente, que non se descompón facilmente en glucosa e alimenta as bacterias boas do intestino. Pero aquí ven o interesante. Se despois de conxelar o pan metémolo directamente na tostadora, o calor aumenta os seus beneficios. A maior parte dos carbohidratos do pan convírtese en fibra, estabiliza o azúcar na sangre, protexe a túa saúde digestiva e o almidón, polo efecto do calor, non provoca inflamación. E se ademais o pan é integral e o combinas con aceite, tomate, aguacate, hummus, fas pleno. Garda e comparte esta publicación para que todo o mundo sepa os beneficios que ten o pan conxelado.